Mira, un dos meus primeiros recordos que teño, as miñas primeiras lembranzas, fui no pozo, nun pozo que había no Areal, detrás da casa de Vixelino, no Areal, cos meus amigos, pois, facendo un grupo con caixas de cartón, con cacerolas, subidos ali no pozo, e venga, fiesta rachada. Eu tamén estuve en convaleciente, tiña un problema de cadera e moitas veces non podía salir aos recreos a xogar, e entón, pois, supoño que me entretenería facendo musiquita, non sei. Había amigos que tamén tiñan afinidade musical e fixemos un grupo, eu creo que tiña 17 anos cando fixemos Trole Blues. Despois se foron incorporando xente de alrededores e xa che digo, fixéramos cousas importantes hasta certo punto. Eu estudiara psicoloxía 3 anos na facultad, pero vin que non dá. E tuve unha oportunidade de facer magisterio musical. E, bueno, tirei pa diante. Pero sí, fixera conservatorio, pero claro, a música do conservatorio, que a música que estudias para o conservatorio, aí está para formar músicos hacia unha carreira profesional de música non do estilo que nos gustaba a nós. A mí me gusta o rock, me gusta o blues, me gusta o jazz, me gusta, bueno, a música moderna en xeral. E claro, eso non era precisamente o que se estudiaba no conservatorio. Entón, pois, estudiei con amigos, estudiei con profesores, e, bueno, cada un como fai todo o mundo, penso, neste sentido, que se forma a súa, vaise formando o seu camiño. Hai xente aquí en Lase tamén moi boa que sigue tocando comigo, como é Xavier Facal, que é pianista e moi bueno. E de vez en cando, pois, incluso vou á ciudad e fago algunha colaboración na Coruña, no Garufa, eu que sei. Si, se me quita a música, pois non sei que faría. Non ten sentido a vida sin música, pero nin para mí nin para ninguén. Gustaba máis a época antes, cando tiñas 4 discos, e dicías, estos discos me los voy a papar, comíalos, devorábalos, 4 discos. Hoxe en día pasa como con a televisión, tes 40.000 canales, pero empezas a pasas máis tempo cambiando de canal que escuitando ou que vendo realmente unha película. E ca música pasa igual. Hoxe en día hai tantas plataformas musicales, sabes, que te desbordan. Gústame descubrir. Sí. De feito, xa che digo, o feito de traballar con grupos, que fan, eu agora, por exemplo, estou tocando con un grupo de blues, claro, intentar escoitar todo o blues que hai no mundo é imposible. Entón, o feito de estar tocando con outra xente, oi, escoitaches este disco? Non, que tal se montamos este? Iso implica que tens que facer un traballo de investigación ao mesmo tempo. Porque unha cousa é oír, outra cousa é escoitar, outra cousa é, unha vez que fixeches o traballo de escoitar, é analizar o que estás. Sabes, ti podes oír música, vas a un supermercado, vas a un tal, oís música, por aí non está entrando en ti, óela, está aí. Pero cando te paras a escoitala, xa estás facendo un traballo de análisis. Isto é como un laberinto, non? É como un laberinto. Si sabes que é o que queres, podes atopalo. Si sabes o que queres, ou si estás buscando algo, non? Entón, eu, como sempre estou na búsqueda, é raro que non encontre cousas que me sorprendan.